Pero que volve botar os tonechos ou que? Ai, non, que falta o pequeno e o alto nada máis. O tonecho. Aí estamos, claro que sí. Ai, cambiou o pijama polo traxe, pero sigue sendo igual de pesado. Aí está, a ver, como se chama isto? Entre familias anda o xogo. Ai, non, o tiña que se chamar Entre familias anda o bobo. Que non o soporto, por favor. A ver, aí está, pero estos que queren? Un remolque para levar as vacas. Pero que familia é esta? Veña, un remolque para levar as vacas. E estes que? Ala, que queren amallar unha parede que sei que lles filtra a humidade. Pois aforrade como fai todo o mundo, veña. Eu tamén si quero as cousas tamén fago por aforrar por elas, pero non vou a televisión a pedilas. Hai que ter pouca vergonza, hombre, veña. Aí está. Eles teñen pouca vergonza. Eles si máis son tonecho, é o que pasa. O que ten vergonza son eu de estar vendo isto. Paco, pero vamos a ver, Entre familias anda o xogo é un programa moi entretido ou non o ves? Non o ves? E ademais o rapaz non se chama Tonecho, chamase Roberto Vilar, non Tonecho. Ai, chamase Roberto Vilar, pois pa min é Tonecho e punto. Que non o soporto, non podo ver diante, nin detrás, eso por suposto. Veña, ver, cambiamos, que poñemos no outro cal e xa está. Para que están aí os que a ver si ganan o remolque, que están aí na prova final. Veña, aí estamos, hombre. Gañaron o remolque. Cago en tal, que facía ser moita falta, que non ves que estaba aquí na feira. Que se fixo justicia, claro que sí, Tonecho. Moi bonito. Cago en la mar. Te poñes así, Paco, eres tan sentimental. É tan emocionante isto, porque... ¡Claro que sí! Ahí está, mira, abuela. Tan contenta está.